miña avoa vaivos contar a experiencia que tuvo en Londres durante 20 anos. Ola, nenos e nenos. Marchei para Londres no ano 64. Preguntaredesvos a que fun. Fun porque tiña necesidade. Que aquí non había traballo nese ano. Entonces, fume sin saber a donde iba. Nin sabía falar, nin sabía casi chegar ao sitio. Tuve suerte que no tren iba un matrimonio para Londres e eu seguino sempre, hasta chegaremos ao noso final. Ali estaba a miña irmán, que xa se iba a casar con un inglés, esperándonos. Abríoseme o corazón cando a vin. Que pasa? Fun con ela un ratiño, tomar un café, e logo fomos á residencia onde nos íbamos a vivir durante un ano, que levábamos un contrato que nos había feito unha agencia. Un contrato. Entonces, era un hotel de residentes, xente moi maior. O hotel non era lá moi bo, porque estes hoteles eran os que nos facían os contratos. Os vos hoteles xa tiñan xente ali sin teren que levala daqui de España ou de outros sitios. De todas as maneiras, teño que decirvos que estuve bastante ben durante un ano. O que pasa que, ao que pasou un ano, eu tiña unha prima que se defendía moito en inglés, que traballaba nun hospital de jefa, e buscoume un hotel moito mellor, ganando 7 libras máis. Entonces, como xa podíamos marchar, acabar o ano, fomos para o hotel Parkway Hotel. O primeiro era Hills Hotel, Princess Square. Logo, moi cerquiña deso, estaba o Parkway Hotel. Abuela, agora vouche facer eu unhas preguntas. Que che pareceu a cidade e a xente? A cidade é preciosa. É unha cidade que nadie é estranxeiro ali. Acollente os ingleses. Eu traballei, tuve a gran suerte con toda a xente que era inglesa. Médicos, juezas, abogados. Traballei con xente que tiña cultura. Entonces deles tamén aprendín bastante. E fixéronme a vida moi fácil, porque foron moi bons comigo. Todos me querían moito. Foi difícil aprender o idioma? Bueno, bastante. Ahora arrepíndome de non ir desde un principio a unha escola, polo viña. Pero, bueno, aprendín a ler un pouco a raíz das notas que me deixaban as señoras nas casas, porque non me quedaba outra. E de unha palabra iba sacando a outra, porque ali explicábanme o que querían que lle fixera, porque non estaban eles, que estaban traballando. Eu abría, entraba, ca chave, limpiaba e marchaba. Dice que me conoceron, nadie me controlou, gracias a Dios. Trataronche mal algunha vez? Pois non me trataron nada mal. Fíjate que estuve con un matrimonio que era médico él, e estuve 18 anos traballando para eles. O sea, eso quere decir que non me trataron mal. Ao contrario, eu sentínme. Non vou a dicir que os españoles me trataran mal durante o tempo que eu traballei aquí, pero era máis pequeniña. Cando cheguei ali, esta xente, da forma que me trataron, fixéronme sentir tan grande, que nunca olvidarei os tratos que tuve con eles. Donde naceron túas fillas? En España ou en Londres? En Londres. Raquel, túa tía, nació no 70. E túa nai, Patricia, nació no 73. Foron bautizadas en Portobello Road, na iglesia de Portobello Road. Volvíchedes para España ou quedastes en Londres? Quedamos en Londres. Túa nai iba a facer 4 anos cando quedou en España. Truxena no 76. E Raquel tiña 6. Eu quedei malá, pero eles quedaron con a abuela en España. Elas. Íanche a visitar? Of course, iban todas as navidades. En navidades que lle enseñabas? Intentei enseñarlle o que non habían visto durante o tempo que estuveron en Londres. Levei os museos, leveina a Cambio da Guardia, leveina Trafalgar, leveina a donde eu máis cerca me cadraba, porque eu, aparte de que elas iban ali, eu tiña que traballar algúns días, non podía estar todas as 3 semanas con elas de paseo, pero
cando eu iba a traballar a casa do doutor ese, que traballei 18 anos, a señora collía as nenas, as dúas, e levabas as cafeterías mellores que había en Oxford Street. O sea, que elas pasaban o de maravilla. Con cantos anos volviches ti e se te dou pena deixar a cidade? Moita. É un país que adoro. E con cantos Por anos non a decir- deixaches? Con, pois a ver, si estuve, marchei no 64, vin no 84, tiña 24, cando fun, alá, e tiña 44, cando regresei a España. Que che conste, que cando regresei a España, aquí sí que encontrei dificultades. Eu era unha extraña no meu país. Iso sí que foi moi doloroso para min, volver ser unha estranxeira no meu propio país. Pero bueno, ao final, Volvetes ali algunha outra vez? sí, fai 6 anos, fomos con todos vos, ti eras moi pequeniña, non, era pequeniña, sí, eras un bebé. Fíjate, tiñas 3 anos, acordaste que lle roubaron a carteira a túa nai? E tuvemos que ir á embajada a facer os papeles para poder regresar a España. Pois eu acordo cheme ben, pero bueno, Notastes todo saleu ben, porque Inglaterra é un país que lle pon as cousas moi fáciles a todo o mundo. Moi fáciles. Gracias, Inglaterra. Gracias por dar o que me distes. Eres, por non dicir o meu primeiro país, o meu segundo país. Gracias, Inglaterra. Non me canso de darche as gracias. Por ti teño o que teño. E por último, notastes moitos cambios? Sí, hai 6 anos notei moitos cambios. Estaba Londres moi sucio. Moi sucio. Unha pena. Unha ciudad tan linda, tan limpia que encontrei no 64. Hai 6 anos vina totalmente diferente. Moi diferente. So, this is the end of my history in London. I love London. Me too, love. I hope